o sea, se me pregunto, se me saltan moitas preguntas, non? Primeiro, por que Memorias de Neno Labrego? O porqué realmente é bastante simple, que me gusta un montón o libro. Eso é básico para que fagas calquera tipo de adaptación. Non coñezo a ningún director de cine, ningún escritor, ningún artista de cómic, que se chaman historietistas, por certo, que non faga unha adaptación de algo que non lle gusta. Eu, concretamente, fora a primeira vez que lera este libro no 2011, que era o 50 aniversario do texto original. Entón mandaron na escola, e eu viña dunha escola na que a maior parte de libros que me recomendaban non eran moi alá. Sin descritar o resto de autores, simplemente hai unha tendencia a non poñer libros de calidade ou libros maduros, adultos, porque creen que os nenos non o van a entender ou que son demasiado duros. Eu non comparto para nada esa opinión. De feito, que este libro este aquí é probadizo. Hai temas que, pois, traducindo ao mesmo tempo a días de hoxe, porque sería tema de clasismo, de haber un señor que está todo o tempo por ribo dunha familia, o señorito que trata moi mal o protagonista Balbino, podría ser dicir de un caso de acoso en xeral, pero os nenos podrían entenderlo sobre todo en acoso escolar. Os temas da amizade están presentes, o tema da perda, o tema da curiosidade, o de querer saber, sair do mundo interior, explorar. Eses son temas presentes, temas universais, outra mostra de por que o texto original calou con tantísimas persoas. Entón, pois nada, ademais tiña os meus pais que me tiñan aí tiños de referencia para preguntar calquera dúbida de vocabulario, porque mentres que Galaxia publicara polo 50 aniversario unha versión normativizada, nós tiñamos un super antigo na casa que eu non entendía metade das palabras porque é que non se lían tal cual estaban. Eu sempre poño de exemplo a palabra Frida. A única Frida que coñecía era Calo, pero tiñame que dicir que era Frida. Eu tamén, nena desa desde pequena, pero nada, Xa non, con criterio propio. aí estamos. Relacionando cas túas propias orixes, a túa propia aldea, a xente da túa contorna. Pois a miña primeira referencia foi a miña aldea. Parte da miña familia que vive ali está hoxe aquí. Non vou dicir aldea porque o meu irmán non quere que o diga, quere que sexa un paraíso perdido, pero non contei o fondo. Entón, pois nada, fun collendo aí apuntes, de feito os que están aquí son o meu avó e a miña avoa, coas ferramentas, porque, claro, podes ter unha idea de como se colle unha ferramenta, por exemplo, unha gadaña, e o meu pai dixérame, sí, pero este notase que ti non colliches unha gadaña. E eu dixe, pero por que se está ben feita? E faltaba un pau nun lugar concreto que non debería estar aí. E o xeito da man, Entón, pois nada, puxenos a posar sin que soubesen daquela para que era. Menos mal que non te pusetes a saltar. Temos o seu aquel, Sí, ten. Eu non me meto con iso. Pero, sí, entón, ir á aldea, preguntar, ser bastante pesada, incluso a aprender a facer novos traballos, ou vellos traballos, según se mire. Entón, comezar por iso, pero despois, tamén, cos profesores do garaxe hermético que me tutorizaban o traballo, dicíame, bueno, Iria, pero que isto ao mellor é dos anos 60, non dos 40, mira este libro, dábame recomendacións, fun a varios museos, o Museo Club Galego, pero sobre todo a Casa do Patrón de Lalín, que recomendo moitísimo ir, a xente super amable, e está super completo. Aí, de parte policial. Pero, sí, montón de documentación, e despois ir atopando cousas novas, e dices, ai, agora que xa acabei o libro, non podo metelo fora a casa dun amigo meu, hai uns meses, e tiña unha cociña os anos 70, os anos 40, e moi antiga. Pois mira, isto podía poñer na colocación. Entón, ao final é un proceso de documentación, sí, que non se acaba, ainda que o libro en algún momento teñes que poñer fin tamén. Como foi a memoria? Non, eu sabía os espazos que quería ilustrar, por exemplo, de novo, na miña aldea, sitios moi concretos, en ríos, que sei que ten un certo tipo de plantas fermoso, Ponte Maceira para escena do río, as cociñas, a cociña está moi inspirada no Museo Patrón, si que fun
armándome de álbumes de fotografías, ademais de recurrir a fotografías históricas, como, desde logo, a de tres nomes, non me sei agora, Matilda Anderson, que era das poucas persoas que retrataban xente pobre daquela. Se pensamos nos anos 40, nos anos 50, sempre son detalladas, ideas moi bonitas, pero non hai ninguna persoa descalza, non hai ninguna persoa sucia, sen dentes, coas enrugas xa que lle curten a pel aos 15 anos. Iso era unha das facetas que eu quería representar no libro. Non son xente bella, son xente que non tivo outra forma de vivir. Sí, hai unha ponte que é a Ponte Maceira, aquí preto de Santiago, que de feito fora nun día de riade. Estas foron as primeiras páxinas que eu fixera para a Galaxia, para presentarlles o proxecto, porque como teñen os dereitos únicos, se eles non mo cedían, eu non podía facer este libro. Entón, fui ali, como proxetiño, no Culturgal do 2021, creo que dicindo o que quería facer. Máis adiante, os deseños xa non se parecían, o estilo cambiarme moito, tiven que refacelas, eso é inevitable. Pero, fomos unha vez, a miña nai máis eu, acababa de ser unha tormenta tremenda. Fomos a Ponte Maceira porque eu non estivera ali. O río non era verde, non era azul, non era nin gris ou negro, era marrón. E claro, temos que pensar na idea de como son as cousas, non o que creemos que son. Entón, eu digo, ide, explorade, preguntadelle a un montón de persoas. Eu nutrime tamén de moitos vellos, porque están encantados de contar as súas historias, de dicir as súas propias experiencias, formas de falar, que eu non podía tomarme esa liberdade para este libro, pero notaba o cariño que lle tiñan, como eran as súas memorias. Entón,